A polémica naceu o pasado luns e pro PP morreu hoxe. Os populares non van pedir a dimisión do alcalde de Pontevedra por vivir durante 22 anos en licenza de primeira ocupación na súa casa. Tampouco van acudir á xustiza. O líder da formación Acepto R considera que foi resolto cando o nacionalista se decatou. Rafa Domínguez entende que o problema non é ese, senón terlle mentido os veciños á hora de dar explicacións. El problema non é tanto el error. El problema é el de mentir una e outra vez. Incluso dijeron que la culpa era de un pobre arquitecto que falleció. Miren ustedes, si un arquitecto hace una obra y fallece, la documentación la tendrá que conseguir que continuar otro arquitecto. Yo lamento que el arquitecto haya fallecido, pero eso no es una disculpa. Por lo tanto, hemos oído múltiples disculpas para intentar decir algo que es francamente y absolutamente mentira. Reafirmase en que o alcalde viviu na súa casa de xeito ilegal. ¿La casa del señor Lores es ahora legal? Sí, absolutamente legal. Y desde el 18 de enero de este año puede vivir porque tiene la licencia de primera ocupación. Durante 22 años es irregular que el señor Lores haya vivido en ese momento. A voceira do goberno local, que foi a primeira en dar explicación sobre este asunto, xa o pasado luns foi encargada de responder hoxe ao PP. Anabel Gulías di que nin ela, nin o concelleiro de urbanismo, nin o propio alcalde mentiron. O resumo para min é que o Partido Popular non ten caso, non hai caso. Non é unha vivenda ilegal, como eles dicían. E eu suscribo unha por unha as palabras do luns da miña comparecencia, como suscribiría as do compañeiro Moreda e as do propio alcalde. E di que non vai entrar no xogo que pretende o PP. Isto podería derivar en un hito máis, non? Eu podería agora contestarlle ao señor Domínguez que o que minte el e facerme unha loa a que eu pois non quero contribuir, nin quero seguir xogando, non quero xogar a isto. Porque asegura o xeito de facer política do BNG céntrase en traballar pola cidade fronte ao estilo marrulleiro do PP.